Ola, que tal? Moi boas tardes. A situación da seca non é dramática en Galicia, pero dende a Xunta chaman a responsabilidade no consumo da auga. Tamén propón buscar fórmulas sobre como almacenar máis auga nos meses chuviosos para que logo non escasee. E aclara que non terían por que ser grandes encoros. Cando falamos de embalsar máis auga, non temos por que dicir que imos facer embalses en todo Galicia, que os embalses teñen que ser enormes, non? É que hai veces en que temos que facer pequenas infraestructuras que poden salvar certas situacións. A tecnoloxía é unha aliada na loita contra o lume e as explotacións gandeiras xa están probando uns sistemas GPS para as vacas. Serven para localizar os animais e asegurar que estean nas leiras que se queren limpar. Neste telexornal coñeceremos como funciona. En Ceuta, un milleiro de inmigrantes en situación irregular volveron a ocupar a praia do Trampolín, que fora desaloxada. A policía despregou un novo operativo para dispersalos. Máis de 1.200 foran trasladados onte a centros provisionais de acollida. Entre os veciños medra a preocupación pola crise migratoria. Aquí en Galicia o polvo é un dos produtos estrela do mar, pero en Italia estánlle dando outro uso. No Adriático soltaron milleiros de crías de polvo para loitar contra o cangrexo azul, unha especie invasora que está acabando co marisco. A idea é que, cando medren, os polvos axuden a frear a praga. O Celta estrease na Liga mañá en Valencia, en Mestalla, e esta mañá houbo adestramento en Afouteza. Claudio viaxa con 25 futbolistas, incluídos os canteiráns Hugo Burcio e Antañón. Pero os focos apuntan a Hugo González, a revelación da pretemporada. E ainda quedan nubes no norte, pero no sur de Galicia poderemos gozar dunha tarde de sol. Ningún punto de Galicia, iso sí, chegará aos 30 graus. Na fin de semana pasaremos calor, pero tamén pode caber algunha chuvieira. A Xunta fai un chamamento á calma e á responsabilidade ante a seca. Asegura que a situación de Galicia non é dramática, pero pide reflexionar sobre como almacenar máis auga. Para o goberno galego, construir novos encoros non significa encher Galicia de presas. Galicia non se vai quedar sin auga. Abrimos a billa e sai auga. Agora xa sale clara. Un xesto rutinario no país dos 1000 ríos, pero este verán a terra está máis seca. Estamos diante dunha catástrofe? Os datos din que non. A situación de Galicia non é dramática. O verdadeiro inimigo non se ve, está xusto debaixo dos nosos pés. O problema non é que non chova, é que as nosas tubaxes perden moita auga. Non podemos asfaltar solo as rúas, é que temos que profundizar e ver como temos as nosas tuberías. As auditorías son demoledoras, case o 20% da auga potable esvaese en fugas antes de chegar aos fogares. Unha sangría invisible que obriga a actuar na rede, pero tamén a cambiar a estrategia cos nosos invernos. Galicia ten ríos curtos e rápidos, a auga da chuvia corre con presa e remata axiña no mar. Por iso, a Xunta quere abrir un debate, como almacenar máis e mellor. Cando falamos de embalsar máis auga, non temos por que dicir que imos facer embalses en todo Galicia, que os embalses teñen que ser enormes, non? É que hai veces en que temos que facer pequenas infraestructuras que poden salvar certas situacións. O goberno galego descarta encher Galicia de macroencoros, pero si exixe unha reflexión conxunta de toda a sociedade. Eu creo que cando hai estudios técnicos en riba da mesa, deixémonos de debates absurdos, centrémonos no que é a parte técnica. Sen alarmismos, pero con previsión, porque a día de hoxe o mapa da seca xa deixa 32 concellos en alerta. Sí, hai semanas que a atención está posta nos encoros para garantir o abastecemento de auga. O das Forcadas, por exemplo, en Ferrol, está algo por riba da metade. O de Cecebre, que abastece a Coruña, o 73%, e o de Eiras, na área de Vigo, o 67%. O último encoro construído en Galicia foi o de Baxe, en Caldas de Reis, hai xa 25 anos. Xoel Rodríguez.
Sí, dende o ano 2001 leva operativo este encoro aquí no río Umia con capacidade para algo máis de 6 hectómetros cúbicos, pero que agora mesmo se atopa con estes niveis de reserva arredor do 62%, unha porcentaxe moi afastada, por exemplo, do 84% que rexistraba en agosto, pero do ano 2024. Este encoro abastece principalmente os concellos da comarca do Salnés, como son Sanxenxo, tamén o Grove ou Ribadumia, concellos que xa durante as últimas semanas veñen aplicando medidas para fomentar un consumo máis responsable da auga nun contexto marcado sobre todo polo incremento da poboación durante estes meses de verán e tamén por esa falta de choiva que redunda tamén nun descenso dos caudais de ríos como este, como o Umia. Agora mesmo os encoros en Galicia tópanse de media alrededor do 66% da súa capacidade, unha cifra que non parece alarmante, pero certo tamén é que 3 de cada 4 concellos en Galicia se atopan en situación de alerta ou prealerta por falta de auga. Nos últimos anos construíronse ou reformáronse encoros no resto de España. Este que ven non é que estea afectado pola seca, senón que aínda o están enchendo. É o de Santolea, na provincia de Teruel, e foi ampliado cunha nova presa. Fixéronlle probas de resistencia nos últimos meses e prevén que estea cheo de auga o ano que ven. Hai expectación, pero tamén polémica polo desembarco dunha nova aeroliña en Santiago de Compostela. O Concello mantivo contactos cos promotores de iniciativa, pero agora desmárcase do proxecto. A oposición critica a incoherencia do goberno local polos supostos vínculos da compañía con Israel. A proposta da nova aeroliña Fly to Galicia para comezar a operar no aeroporto de Santiago xerou debate na cidade. A previsión é que inicie a súa actividade en decembro, con 8 rutas diferentes e un total de 17 frecuencias semanais. Os destinos anunciados son 3 nacionais, Zaragoza, Alacant e Granada, e 5 internacionais, Bruxelas, Praga, Múnich, Venecia e Milán. Para operar todas estas conexións, subcontratará os servizos a unha aeroliña romanesa que baseará un único avión en Santiago. Ante as dúbidas sobre a solvencia do proxecto, o promotor defende a súa viabilidade. Entiendo que haya dudas al tratarse de un proyecto nuevo, pero iremos respondiendo a ellos con hechos. Segundo publicou a prensa, a compañía romanesa que operará os voos ten a súa base de operacións en Tel Aviv e conta con capital israelí. O goberno municipal de Santiago, liderado polo BNG en coalición con Compostela Aberta, mantivera contactos co promotor de Fly to Galicia. Tras trascender estes vínculos con Israel, desvincúlase do proxecto. Non houbo absolutamente ningún investimento económico, nin hai ningún compromiso económico. O que houbo foi os lóxicos traballos que se fan con calquera persoa ou con calquera compañía que quere operar no territorio de Santiago de Compostela. A oposición reclamalle explicacións ao executivo da nacionalista Goretti San Martín e aféalle o que considera unha contradición. Que levaban meses falando con este proxecto e avalando, e agora dísenos que non sabían nada, nin de quen iba a operar eses voos, nin do historial das persoas que están detrás desa compañía. O Concello non pode avalar aventuras opacas en garantías técnicas nin financeiras, ni xogar cos cartos públicos alegando confidencialidade. O voo inaugural de Fly to Galicia entre Santiago e Zaragoza está previsto para o 1 de decembro. A Coruña recupera a pasarela peonil de Alfonso Molina. Despois de meses de obras, contan cunha pasarela renovada os milleiros de peóns que se desprazan a diario entre as estacións de tren e de autobuses. Mariola Pedreira. Si conclúen os traballos de reforma integral desta pasarela vital para a mobilidade entre os barrios dos Mallos e Catro Camiños. Durante esta mañá abríronse as ramplas de acceso para que os peóns puderan recuperar esa mobilidade entre barrios. As obras incluíron unha mellora do saneamento e tamén un reforzo da seguridade. Foi necesario instalar unha pasarela provisional para facilitar o paso dos peóns mentres se arranxaba a pasarela orixinal. Agora recuperase o paso por unha infraestructura que se vai poder utilizar na súa totalidade e que será máis accesible para sortear unha das vías de máis densidade de tráfico da Coruña. O volante e as presas poden sair moi caras. Nos accesos a Santiago hai 2 radares que poñen unha multa por exceso de velocidade cada 26 minutos. Sheila Bermúdez.
Exacto, Carlos, o que veñen sendo o mesmo, 55 propostas de sanción ao día, sancións que medraron nun 98% o ano pasado. E todo apunta a que seguirán medrando, porque en Santiago de Compostela, no Restollal e en Conxo, xa hai 2 novos radares que controlan a velocidade en ambos os 2 sentidos. Trátase de 2 accesos á cidade nos que hai que circular a 50 km por hora e nos que ata o momento había un radar que se ia alternando de carril a outro. Como dicimos, agora o flash salta tanto para os que chegan como para os que van. O mesmo que pasa no túnel do Hórreo. De todos os xeitos, con radar ou sen el, o volante sentidiño sempre. O tráfico complícase estes días en Santiago polo corte da rúa Doutor Teixeiro. As obras van a manter pechada hoxe ata as 4, ata as 4:30 e o luns ata as 7:30. Así que para entrar e sair do centro toca armarse de paciencia. Aparcar é tamén cada vez máis difícil, sobre todo nas vilas turísticas que se enchen no verán, por iso cada vez máis concellos apostan por crear aparcadoiros disuasorios, eses aparcadoiros nas aforas, para que non haxa que entrar no centro. En espazos reservados ou en segunda fila para facer algunha xestión en localidades costeiras como Ares, aparcar na rúa é misión imposible. Estoy trabajando, pero mira cómo estoy aparcando. En verano es día a día, es lo que hay. Ares multiplica por 2 a súa poboación no verán con segundas residencias e coa coincidencia dunha praia moi concorrida en pleno casco urbano. En calquer sitio turístico hai as dificultades que hai, pero a xente ten que comprender que este é un pueblo que pasa de 5.000 e pico, 6.000 habitantes por 4 veces. Se junta mucha gente en Ares este fin de semana. Mi madre, yo no sé a dónde van, yo creo que van a Mugardos a aparcar. A solución non é doada. Entre as medidas para conciliar os dereitos dos residentes e dos visitantes está a posta en marcha de zonas reservadas. E a zona verde para os residentes, casi todas as calles están para a xente que vivimos aquí. Y aunque vivas aquí de segunda vivienda no tienes ventaja ninguna, porque aquí también se paga contribución. El que tiene una vivienda aquí paga contribución aquí. Pues no, hay que venir aquí a empadronarse, fíjate tú. Antes los que trabajábamos aquí en Ares firmábamos una autorización, dábamos nuestra matrícula y podíamos aparcar en zonas de residentes y hace como unos 4 o 5 años lo quitaron. Y ahora, claro, no podemos aparcar ni en residentes o zona azul, sí podemos, pero bueno, tampoco es que haya mucho sitio. A alternativa pasa por habilitar aparcamentos disuasorios para deixar o coche fora do centro urbano. A Xunta de Galicia e o Concello de Ares van colaborar para reordenar todo este espazo e crear un total de 216 prazas de estacionamento. Temos que concienciarnos que hai que aparcar un pouco lexos, como cando vas a outro lado. Non chegas a un sitio e xa aparcas. Aquí, pois é así. Novas alternativas de mobilidade para conciliar as necesidades de residentes e visitantes. A Coruña e Arteixo estrean en Meicende un punto para conectar os seus servizos de bicicletas. Alí os usuarios poderán cambiar de bici e continuar o traxecto dun concello a outro. Moverse en bicicleta pública entre Arteixo e a Coruña é dende agora un pouco máis fácil. O novo intercambiador de Meicende enlaza os servizos de ambos concellos. Podemos elegir, ¿no? Que tanto la de Coruña podemos elegirla hasta aquí y de Arteixo pues de aquí a más arriba y me parece una idea grande, bien. Eu traballo na Coruña e traballo tamén en Arteixo. Para ir por Coruña emprego as bicis, pero para ir a Arteixo ata agora empregaba o meu vehículo particular. Pero agora con a nova incorporación de bici a Arteixo, pues igual fago tamén o intercambio. Como non está permitido usar as bicicletas fora dos municipios correspondentes, o intercambiador fai de fronteira. Nela, os usuarios cambian de vehículo e continúan a ruta. Iso sí, para facelo teñen que estar dados de alta nas 2 plataformas de acceso. Hai que darle que está candado na aplicación, escaneamos o código QR, detéctao, a veces dará un pouquiño, e cando está a luz verde que dice que está desbloqueado. Sí, eu antes iba en bus seguido, que non teño coche, pero ahora vou en bicicleta. Y trabajo en Marineda, pues con las bicicletas me se hace mucho más fácil. A esperar un bus a 15 minutos, pues llego en bicicleta en 5. Unhas 65.000 persoas viaxan a diario entre estes 2 concellos xerando un tráfico denso. A idea é que cada vez máis persoas aposten por deixar o coche na casa e se apunten á mobilidade sostible.
Os gandeiros galegos alíanse na loita contra os incendios forestais cas súas vacas. Xa están probando un sistema para localizar os seus animais e asegurarse de que non saen das leiras que queren ter limpas, sobre todo arredor das aldeas. Alberto Rivero. Este colgante laranxa que leva o pescozo Didi facilitará precisamente o pastoreo nesta explotación gandeira aquí de Couso de Salas, no concello de Muiños. Establecerá a través de app un límite para o pastoreo e evitará, por exemplo, colocar o pastor eléctrico que dá máis traballo e que incluso pode ser perigoso e tamén menos traballo para os cas. Esta explotación concretamente é pioneira en Galicia na instalación desta app a través da Consellería de Medio Rural. Ten 50 cabezas de gando de distintas razas. É unha experiencia especialmente para o gando en extensivo, tan importante para a prevención de incendios na nosa comunidade. Esta vaca vai con GPS. Forma parte dunha proba piloto de balado virtual para facilitar os traballos dos gandeiros e axudar na prevención dos incendios. Non hai ningunha varita mágica para a prevención de incendios, pero salvo a chuvia, creo que é a mellor, entre outras, é a gandería extensiva. Dende unha aplicación no móvil, o gandeiro marca a zona onde quere que estean os animais e esa zona convértese nunha especie de recinto invisible. Un balado que se monta no que é a app, é dicir, cerrase a finca na app, actívase e entón o que fai é que ese animal ten que estar dentro desa finca. As vacas levan un GPS e o gandeiro pode saber onde están en todo o momento. Se o animal se achega ao extremo da finca, recibe un aviso que fai que volva cara atrás. Necesitan un entrenamiento para que elas se vayan adaptando. A idea é que o gando axude a manter limpas as franxas arredor das aldeas, reducindo o combustible que pode alimentar un incendio. Queremos dar un paso máis neses desbroces das faixas secundarias que, insisto, son na inmensa maioría propiedades particulares, que é moi difícil ás veces de limpar por a orografía do terreno, porque son fincas pequenas, porque hai arbolado e ten que ser un desbroce manual. Ademais de para ter localizadas as vacas, con este sistema tamén se coñecen os hábitos dos animais. Rexistra canto tempo botan pastando, rumiando ou descansando. A colaboración cidadá e a vigilancia son claves para evitar os incendios forestais. O uso de drons é a principal novidade da Operación Centinela deste ano. Detectan os focos de calor e tamén fan o perímetro dos lumes. 35 patrullas terrestres e 2 equipos móviles monitorizan ata 39 concellos galegos dende o 10 de agosto. O dispositivo das Forzas Armadas manterase operativo ata o 25 de setembro. Ha habido bastantes incendios, pero creemos que se han detectado lo suficientemente rápido gracias a la colaboración de la ciudadanía, las fuerzas de cuerpo de seguridad del Estado y por supuesto los militares que estamos desplegados en el terreno. Hemos venido de un verano un poco seco y cálido más de lo normal, hay veranos más lluviosos en los que nuestra labor pues, es quizá más fácil que este verano está siendo bastante complicado. Precisamente a campaña antiincendios perdía nas últimas horas un dos seus profesionais, morreu o subtenente do Exército do Aire José Ángel Fernández. Estaba destacado en Galicia, no aeródromo militar de Santiago. Faleceu por causas naturais nunha xornada de descanso. Levaba 30 anos o servizo do Exército e sumaba 4.000 horas de voo. Os seus compañeiros destacan o seu carisma e o seu profundo amor pola profesión. O Estado Maior da Defensa, a UME ou os exércitos de terra e aire trasladaron xa as súas condolencias a familiares e compañeiros. A devolución é un dereito que temos os consumidores, pero moitas tendas están endurecendo os requisitos para poder devolver un produto. Algunhas xa non aceptan, por norma xeral, produtos abertos ou desembalados. A Gonzalo devolvéronlle este traxe lavado coas etiquetas destinxidas e cos baixos do pantalón subidos. Bueno, a última das evidencias, a do pantalón, non deixou ningún xénero de dudas. Isto non se iba a abonar. Sí que é certo que tampouco nos rebatiu nada, Foi unha compra e unha devolución en liña. Aquí o cliente debe abrir e desembalar o produto para poder devolvelo en 14 días e sen usar. Se puede abrir el embalaje para apreciar la verdadera naturaleza y característica del producto. No se puede usar, pero se puede abrir porque si no, de esta manera no podemos comprobar cuáles son
sus características. Outra cousa son as tendas físicas. Xa comeza a ser habitual que moitas delas poñan as súas propias normas. É o caso dun coñecido establecemento de mobles que non permite as devolucións se o produto foi desembalado e desprecintado. Es legal esta política de devolución de productos en los establecimientos físicos, porque precisamente las tiendas es el empresario el que fija las condiciones. Gonzalo, por exemplo, decidiu entregar con cada devolución vales de compra en lugar de cartos para evitar os abusos, sobre todo despois do Nadal. Estar unhos cartos en bolsas, en embalajes, e que se devolvese todo, e se tomou a decisión de que o cliente tiña que ser máis responsable da súa compra. Por iso é moi importante coñecer a política de cada establecemento que debe ser visible en tenda e no ticket de compra. Se compras en páxinas de segunda man, ás veces os vendedores non especifican ben que se devolve moita roupa porque vas comprar por comprar. O sector da moda é o que lidera as cifras de devolucións, onde 1 de cada 3 artigos é devolto. Polo tamo dos camareros, se boa xente non suelo deixar sempre algo de propina. No, la verdad. Antiguamente a lo mejor más sí que solía dejar, pero ya he quitado la costumbre, es como que hay menos costumbre de dejarla. Un de cada 4 españois deixa sempre propina en bares, cafeterías e restaurantes e a xente faino porque quere. O que xa non gusta é que a propina sexa obrigatoria. Un de cada 4 españois adoita deixar propina nos establecementos hostaleiros, fano por vontade propia. Si me gusta o trato que me están facendo, si me gusta, o servicio, si me gusta, por ejemplo, o que me poñen, eso sí, solo deixar propina. Si puedo, sí, la dejo. Y también depende del local, si cómo te atiendan o como non te atiendan. Normalmente aquí no noso país os camareiros e camareiras xa teñen o seu salario, pero se eu considero que fixeron un traballo extra e que necesitan, agradecerlle un pouco máis, e que deixo propinas, pero neses casos. O que non gusta nada é que sexa unha obriga como sucede en outros países. Exigir no, la propina es porque te salga a ti. Exigirla no creo que hay que exigirla. Me parece unha falta un tanto de respeto ao colectivo de camareiros e servicio de restauración, porque noutros colectivos, como vai usted á farmacia ou outro lado, non se deixa propina, xa non está nin ben visto. Entón, me parece que é como infravalorar o traballo deste colectivo. Yo que sei, a mí nadie me dá propinas en mi trabajo. A perspectiva cambia cando falamos cos traballadores do sector, que sí que agradecen como un xesto de gratitude por un traballo ben feito. En otros países no es obligatorio, aquí es voluntario, entonces, sí, claro que se agradece, obviamente. Sempre, sea moito ou sea pouco, o gesto sempre agradecemos. Casi 200 euros nos hacemos en propina cada mes para cada uno. E aínda que a reciben directamente os traballadores que están máis en contacto cos clientes, na maioría dos locais os cartos caen nun bote común. As propinas son comunitarias, gardámolas e a final de mes repartímola entre todos os compañeros de cociña e de sala. La tenemos en llave para que no se abra hasta fin de mes y está bien así. Pero siempre se está vaciando porque se llena mucho. Según, hay meses de a lo mejor 40, otros 50 euros. 80, 90, 100, depende. E cando a propina é extraordinaria, soan atabadaladas. Prácticamente non a tocamos. Cando a propina é boa, a verdade, algún rapaz, algún traballador, pois si a toca aí efusivamente, pero bueno. As illas de San Simón e de Santo Antón na Ría de Vigo xa son lugares de memoria democrática. O BOE publica hoxe a resolución tras un ano de trámites. As illas súmanse así ao Pazo de Meirás, declarado lugar de memoria histórica democrática a semana pasada. Por fin van retirar o barco Ganges V, que levaba anos abandonado no porto de Fisterra. É unha embarcación en mal estado que entorpece as descargas de outros barcos. Laura Sejo. Sí, falaríamos da orde de retirada deste barco situado no porto de Fisterra. Segundo a publicación recollida no Diario Oficial de Galicia, o propietario tería un prazo máximo de 15 días naturais para retiralo, un prazo que botaría a andar o pasado xoves. Trátase dunha embarcación de madeira que se destinaría no seu día ao transporte de pasaxeiros. Algunhas das persoas que traballan na contorna deste porto advirten do seu estado e queixanse de que xa levan moito tempo aquí.
Esta é unha das patrulleiras cas que a Garda Civil persegue aos narcos en augas españolas. O Instituto Armado acaba de recibir unha nova unidade con selo galego. Fabricouse nun estaleiro de Moaña, que xa é todo un referente neste tipo de embarcacións. Pois este estaleiro acaba de entregar a 7ª patrulleira deste tipo. Son as embarcacións máis veloces do mundo no seu tipo. Carlos Alonso. Si é un fito máis de Aister, este pequeno estaleiro de Moaña que leva xa un tempo especializado na construción de buques de casco de aluminio. Como dicides, hai uns días entregaban a 7ª patrulleira interceptora que están a facer para a Garda Civil, para o Servizo Marítimo da Garda Civil. Un tipo de embarcación deseñada especialmente para loitar contra o crime organizado, contra o narcotráfico en zonas como a costa de Andalucía ou o Estreito de Gibraltar. O que máis destaca é sobre todo a súa velocidade. Estes buques son quen de superar os 60 nos no mar, isto é máis de 110 km por hora, e ademais poden facer xiros e manobras moi rápidas sen perder velocidade precisamente para poder perseguir as narcolanchas. Son agora mesmo unhas das embarcacións máis rápidas da súa categoría en todo o mundo. Unha delas, a última que entregaba Aister, recibía hai pouco un premio especializado da prensa como a mellor embarcación da súa categoría, e agora este asteleiro está a construir aquí a 8ª unidade, a última coa que vai completar ese contrato coa Garda Civil. Seguimos falando da loita contra o narcotráfico porque en Burela detiveron 7 membros dunha organización que distribuía droga entre a Mariña e Asturias. Demetrio Morenza. Sí, e desas 7 persoas, 6 xa pasaron a ingresar en prisión, así ordenaron nos xulgados de Mondoñedo, onde pasaron a disposición xudicial. Unha operación que levou a cabo a Garda Civil daqui de Burela, que se saldaba con esas 7 persoas detidas. Tamén se incautaron con varios vehículos, diñeiro en efectivo e unha arma. Unha operación na que se supón que esta organización se dedicaba a trapichear con esa droga tanto na zona turística daqui da provincia de Lugo como de Asturias. Unha operación que se iniciaba a principios de ano, como dicimos, se saldaba con esas 7 detencións nas últimas horas. A tensión segue medrando en Ceuta. Só horas despois de ser desaloxados da praia do Trampolín, un milleiro de inmigrantes volveron ao mesmo lugar e din que quedarán ali ata que España lles dea unha solución. Os ceutís están cada día máis indignados. A policía volveu desplegarse esta mañá no Trampolín ante o regreso duns 1000 inmigrantes que os xoves foran trasladados a campamentos provisionais noutras partes de Ceuta. Mentres colocaban de novo as súas tendas, aseguraban que eles tamén teñen medo. Pidiendo a España así solución. Frío, lluvia, militar roba las cosas. Miedo, miedo. Somos pobres en Marruecos, ¿entiendes? Tenemos que cambiar la vida. Pola súa banda, os veciños de Loma Colmenar, onde está un deses asentamentos temporais, culpan o goberno de levalos a unha situación límite. Aquí hay niñas abandonadas y niños abandonados. ¿Qué clase de gobierno tenemos? ¿Qué clase de personas somos? Esto es una locura, no sabemos qué hacer, ya no podemos más, le damos de comer a un plato, pero ya no podemos más. La gente que vienen a delinquir, que se vayan, que se lo lleven, que se lo lleven a la Antártida. A nosotros no importa Tespito, ni Marruecos, ni nada. E aseguran que é un problema de seguridade, non de racismo nin de xenofobia. Yo me levanto todos los días para trabajar a las 7 de la mañana. Mis vecinos, que son todos musulmanes, me han estado acompañando a mi casa para porque tenía miedo. Mentres, a Sociedade Española de Médicos Xerais e de Familia expresou a súa preocupación ante o risco de que a situación en Ceuta xere unha presión desproporcionada sobre os equipos sanitarios e sociais e de que a crise migratoria acabe trasladándose ao sistema sanitario no seu conxunto. O Partido Popular volve denunciar inacción por parte do Executivo de Pedro Sánchez. Son los funcionarios de la Administración de Justicia, los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, los militares, los responsables y los profesionales sanitarios los que han cargado sobre sus espaldas la solución a una situación de crisis que el Gobierno está obviando. Nas últimas horas, a Policía Nacional desartellou 2 organizacións dedicadas ao tráfico ilícito de inmigrantes desde Ceuta ata a península. Usaban embarcacións de pequeno tamaño e chegaban a cobrar ata 9.000 euros por persoa. Hai 5 detidos en total. Fontes policiais confirman que moitos dos inmigrantes lograron entrar en Andalucía de maneira irregular.
Hoxe fai 20 anos do accidente de tren de Villada, en Palencia. O convoi saíra da Coruña con destino a Bilbao e descarrilou. Morreron 7 persoas e 86 quedaron feridas. Ben, o accidente provocou unha gran movilización. Os veciños e os traballadores da fábrica de pipas Facundo, situada ao lado, acudiron ás vías para axudar as vítimas, antes mesmo de que chegasen os servizos de emerxencias. Acudió conmigo, salimos los dos corriendo a las vías a ayudar a salir gente que estaba saliendo del tren. El primer vagón que estaba tocado y dañado. Ya vimos que todos los otros vagones, los dos siguientes, estaban inclinados, que es donde estaban golpeada la gente. Y por el lado derecho estaban la fábrica de Facundo, los obreros, saltando por las tapias y ayudando a romper los cristales para sacar a la gente que estaba atrapada. La fábrica se paró completamente, estábamos produciendo y se paró completamente y pasamos todos y cada uno intentó hacerlo lo mejor posible lo que se podía hacer y esperar a que llegaran los servicios médicos y bueno. La gente íbamos sacándola para afuera y sentándoles por ahí. A otros no, el miedo que teníamos era de tocarles por no dañarles cualquier cosa. Veciños e traballadores da fábrica de pipas Facundo, que está ao lado do lugar do accidente, foron os primeiros en chegar a auxiliar as vítimas hai 20 anos do accidente do tren de Villada, en Palencia, en que perdían a vida 7 persoas, 3 eran galegos, máis dunha dúcia dos feridos graves viaxaban tamén desde Galicia. O tren facía o percorrido a Coruña, Vigo, País Vasco. Marcharon no tren e me encontrar. A xente que vai de aquí para Irún e para Endaya sempre van nos primeiros vagóns. E por ese motivo, claro, sempre levan o pé parte do choque, sai un choque ou un descarrilamento. Moitos dos 86 pasaxeiros feridos volvían de facer o camiño. Viaxaban 429 persoas. O tren ia a unha velocidade máis elevada do permitido nese treito de cambio de vía. O maquinista foi condenado a 2 anos de prisión por homicidio por imprudencia. Valencia recupera pouco a pouco a normalidade tras 2 días de calor, fortes chuvias e refachos de vento de case 150 km por hora. A alerta xa rematou e agora toca facer balance dos danos en estradas, vías de tren e edificios. Máis de 120 actuacións víronse obrigados a atender os bombeiros de Valencia a consecuencia das tormentas que descargaron con forza en numerosos puntos da comunidade. O vento, que en lugares como Sumacárcere alcanzou refachos de 149 km por hora, provocou a caída de numerosas árbores sobre rúas, coches e tamén sobre infraestructuras ferroviarias, causando cortes e atrasos en trens de proximidade. E ao vento, aos raios e a choiva, sumouse a Sarabia, que ocasionou numerosos estragos. Se ha alargado bastante fuerte y fue mucho viento, piedras, todo. Fueron bastante... Yo estaba en el 7º piso y fue la verdad que bastante fuerte la tormenta. A forza da Sarabia mesmo provocou o afundimento do teito da igrexa de Santa Catalina de Alcira, unha das localidades máis afectadas e onde hoxe se están a avaliar os danos. Tal como anunciara a Met, este fenómeno meteorolóxico tan intenso, denominado reventón térmico húmido, producíase despois dun episodio de calor extrema, onde rozaban os 44 graus en varios puntos de Valencia, con temperaturas moi altas tamén pola noite. Hoxe recuperouse xa a normalidade e o Centro de Emerxencias cancelou todas as alertas vixentes por choivas e tormentas. E na provincia de Castelló continúa activo un incendio preto de Segorbe. Comezou pola caída dun raio e xa queimou unhas 120 hectáreas. Outros 8 lumes provocados tamén por raios están xa extinguidos. En Asurdes, en Cáceres, os veciños evacuados xa poden volver ás súas casas. Prevese que o incendio quede estabilizado ao longo do día. En Granada, a terra segue tremendo. Esta madrugada rexistráronse 2 terremotos de 2,2 e 2,4 graus. Os veciños seguen facendo balance dos danos tras unha semana de sismos continuos. No Porto é difícil camiñar sen atopar patinetes ciscados nas rúas. Os veciños queixanse de que dificultan o tráfico e ocupan os aparcadoiros. Ata en 3 cidades portuguesas mesmo decidiron prohibir os patinetes. Brais Suárez.
Pois si, Braga, Vilanova de Gaia e Espiño, as tres no norte, xa prohibiron os servizos de aluguer de patinetes por aplicación, algo que tamén contemplan noutras cidades como a Coimbra ou Lisboa por aparcadoiros como este que ocupan parte da calzada ou pola desorde que chegan a provocar na cidade. Porén, a prohibición está motivada sobre todo pola elevada sinistralidade debida á condución temeraria, ao pouco respecto dos automobilistas, as típicas calzadas esvaradías de Portugal e mesmo ao alcoholismo dos condutores. Cada vez hai máis feridos e incluso mortos e varias cidades introduciron normas máis estritas. Por exemplo, Lisboa xa reduciu a 1/3 a cantidade de patinetes nos últimos 4 anos. Da outra banda, hai tamén asociacións que defenden que é unha cuestión de educación viaria. Lembran que a maior parte dos accidentes e con diferenza están provocados polos coches e reivindican que os patinetes son unha alternativa de transporte ecolóxica e eficiente. O debate continúa aberto. En Italia están usando o polvo para combater a invasión do cangrexo azul, unha especie que tamén ameaza as augas españolas. Imos ata Roma. Javier Romero. Sí, o que están intentando aquí en Italia é ver se os polvos son un arma contra o cangrexo azul. A Universidade de Bolonia está a facer unha experimentación, un experimento no mar Adriático. O proxecto chamase Octoblu. Xa liberou unhas 80.000 crías de polvo desde xuño e pretende duplicar esa cifra antes de que remate agosto. A idea é sinxela, que cando medren os polvos actúen como depredadores naturais deste cangrexo invasor que está a causar importantes estragos no marisco italiano. A batalla submarina, por tanto, está servida. Este ano vaise celebrar a batalla máis galega do ano. Moita atención esta noite ás súas pantallas. A Roda, Pili Pampín e Ortiga enfrontaránse os artistas máis modernos de Galicia para demostrar quen son os mellores. Hai artistas que levan enriba do escenario toda unha vida. Pero iso non quere dicir que non sigan movendo masas. Esta noite na Sala G, Silvia Superstar, Pili Pampín, A Roda, Alba Navarro, Ortiga. Formarán o equipo os de sempre. Chegan con cancións únicas. Moita enerxía e ganas de gañalo todo. Os de sempre contra todos. A batalla máis galega do ano. Pois presentas unha tarde, digámoslo así, un pouco atípica, porque non chove como fixo onte, pero tampouco fai calor como fixo o que levamos de verán. Temos que falar dun ambiente con algunha nube aínda na metade norte, con risco de algunha chuvisca nada importante, ao mellor na contorna da Serra do Xistral, e o ceo bastante máis limpo, canto máis ao sur de Galicia, como lles comentaba, con temperaturas modestas se as comparamos co resto do verán, xa que apenas cambian se as comparamos coas de onte. Fíxense no taboleiro das cidades galegas, de novo por debaixo dos 30 graus das máis elevadas en Ourense ou en Pontevedra. É certo que mañá, sobre todo no interior de Galicia, van a ascender e volveremos superar os 30 graus, pero como sempre, despois de Terio e Información Deportiva, contamos todos os detalles e falamos das borrascas que se aproximan para a próxima semana. Bad Bunny está a piques de rematar xa a súa xira mundial e faino no seu país natal, en Porto Rico. Ali acaba de abrir as súas portas unha exposición en que 30 artistas mostran as súas obras sobre o artista. Con todas elas, marchamos, que pasen unha moi boa fin de semana. Ata loguiño.